Que queda dos vellos barrios que foron o corazón dunha cidade? A Moureira, en Pontevedra, é un exemplo claro de arquitectura popular mariñeira que desapareceu co paso do tempo. Antigamente, este barrio mariñeiro que se estendía pola ribeira do Lérez foi o motor económico da cidade e converteuna na máis populosa de Galiza no século XVI grazas á pesca e ao comercio marítimo. Co tempo, as familias mariñeiras foron marchando. Un caso singular foi o Campo do Boi, con casas con patíns, escaleiras e soportais, que a comezos do século XX transformouse nun lugar de festa e vida nocturna. Casas como o Bar Tres Columnas ou a Taberna de Loureira, onde a xente bebía, cantaba e bailaba, creando un ambiente festivo que atraía moitos, mentres que nos pisos superiores se desenvolvía outra realidade máis oculta. Figuras como la Mimitos, a muller máis coñecida da noite pontevedresa, formaban parte da vida cotía do barrio. Todo isto rematou en 1956, cando un decreto prohibiu a prostitución. Coa axuda do párroco de Santa María, don Peregrino, o barrio foi perdendo a vida rapidamente. Hoxe, podemos recordar o aspecto das casas grazas aos expedientes da Contribución Territorial Urbana, datados nos anos 70. Convidámoste a coñecer a historia da Moureira e outros tesoros documentais no Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra, un lugar onde a historia está ao teu alcance.